Esta mañá comezaron os traballos para a construción do novo campo de fútbol en Ponte Sampaio, uns traballos realizados pola empresa Ediserpo por un orzamento de preto de 1,2 millóns de euros. Trátase dun proxecto moi importante e moi demandado e agardado polos veciños da zona. Porque o que facemos é trasladar o actual campo de fútbol a esta parcela e o actual campo de fútbol vai a ganarse para a zona de Lecer e para a zona para a ampliación de praia, etc. Non? Co cual, digamos, a transformación que vai a sufrir todo este entorno vai a ser espectacular. Será un novo campo que contará cunhas dimensións homologables e con toda clase de servizos. Vai a ter zona doble de vestiarios, tanto para os árbitros como para os equipos, vai a ter unha pequena grada, etc. Por tanto, vai a ser tamén un campo moderno e merecedor do, digamos, do equipo que hai aquí neste momento, que ten uns rapaces que están xogando moi ben, que están facendo unhas moi boas competicións e, por tanto, quer decir, digamos, vai a ser un dignísimo usuario deste campo, non? Os traballos que comezaron hoxe terán un prazo de execución de 6 meses, co cal, dende o Concello, agardan que moleste o menos posible de cara ao inicio do curso escolar, posto que o campo está xusto en fronte do CEIP de Ponte Sampaio. Porque agora no mes de agosto non hai curso escolar e é cando se vai a facer a maior parte da retirada dos, digamos, das excavacións e dos aportes que haxa que retirar, non? Por tanto, en principio, pois non vai a influir e, evidentemente, no momento que empece o curso, pois se vai a ter en conta ese feito para non facelo coincidir. É dicir, non facer coincidir a entrada do colexio coa saída de camións, etc. Non? É dicir, para que non poida perxudicar de ninguna maneira ou non poida significar ningún peligro por rapaces. Uns traballos que dende o Concello agardan ter rematados entre decembro deste ano e xaneiro do 2019. Unha vez finalizado o novo campo, procederase o derrube do actual e a ampliación da praia fluvial e o espazo de Lecer nesta parroquia pontevedresa.